Hai algo máis dunha década, Amicos poñía en marcha un dos seus proxectos máis ambiciosos, a construción dunha residencia para a atención de persoas con discapacidade. Dende os seus inicios contou co apoio da Axencia Galega de Desenvolvemento Rural, que ao longo destes anos seguiu contribuindo ao crecemento da entidade, tanto mediante fondos propios como transferidos a través dos fondos FEDER. Os pilares dos centros que temos en Boiro foron postos por Agader e polo Grupo de Desenvolvemento Rural. Para nós é fundamental, sobre todo, facer un seguimento e ver a evolución ao largo do ano, como esas pequenas inversións e eses apoios iniciales se converteron nun proxecto real e que, ademais de apoiar a persoas con discapacidade, dinamiza o rural. A directora de Agader visitou esta mañá as instalacións de Amicos en Comoxo, onde puido comprobar como ao longo destes máis de 20 anos consolidouse como unha entidade de referencia en toda Galicia, traballando pola integración social dos usuarios e o desenvolvemento local das súas zonas de influencia. Foi unha entidade apoiada nos seus inicios pola Axencia Galega de Desenvolvemento Rural, pero que hoxe é unha entidade máis que consolidada que está desenvolvendo unha labor encomiable en moitos eidos, non só da integración social, pero senón tamén do desenvolvemento local, na xeración de emprego, no ámbito da sostibilidade, coas ecobrigadas e un montón de proxectos encamiñados aos obxectivos de desenvolvemento sostible. Agradecerlle porque é diferente ver en vivo e en directo a labor que realizan, é encomiable e, como dicía, hai que buscar máis apoios para poder seguir desenvolvendo esta labor e ampliála. Durante a visita, a directora xeral constatou tamén o bo avance das obras que permitirán ampliar a capacidade da residencia, así como dotar de novos espazos o centro de día e o módulo de formación e emprego.